PSOE leva 16 anos de promesas incumpridas, cunha última proposta máis que insuficiente, 50 prazas para un ámbito comarcal, cando a Organización Mundial da Saúde indica que se precisarían 120 só para as Pontes. Pero a historia que vende vello. 16 anos de promesas e improvisación, 16 anos no que as nosas maiores seguen sen un espazo digno onde ser cuidados. No ano 2007 figuraba xa no seu programa electoral unha petición á Xunta dunha residencia xeriátrica. No 2011, Formoso afirmaba xa que se estaba a comezar a traballar nun anteproxecto. Contábamos con 5 millóns de euros confirmados do Plan Miner. Asumía tamén o compromiso de crear 100 prazas na Cal de Catro. Nunca soubemos onde foron parar os 5 millóns de euros. No ano 2015, no seu programa electoral aparece tan só unha foto da suposta residencia no antigo Hospitalillo de Endesa. Nada do prometido no 2011, nin dos 5 millóns do Plan Miner, nin da súa ubicación na Cal de Catro. Con todo, nunha entrevista para a Voz de Galicia, Formoso afirmaba que a residencia xa estaba comezada. Ano 2019. Volvemos ás promesas. O proxecto supostamente iniciado desaparece, e con el volvemos prometer. Formoso afirmaba neste mesmo ano nunha entrevista para a Voz de Galicia unha partida presupuestaria de 500.000 euros da Deputación da Coruña para a construción dunha residencia. E seguimos. Este 2023 retornan as promesas. A Deputación financia unha residencia para as Pontes, cunha nova partida de presuposto. Onde van os anteriores 500.000 euros? Ademais, nunha ubicación nefasta, a Par do Bazán. Aos 16 anos en residencia debemos sumar o tempo que conleve construir aquí unha nova. Trámites de compra, demolición e construcción. Por iso, nós seguimos defendendo un fogar para as nosas maiores, público e de xestión municipal, na Cal de Catro, con 135 prazas e 80 postos de traballo, porque as nosas maiores merecen máis.